Bos días, benvidos e benvidas a esta xornada organizada pola Valedora do Pobo, a Fundación Secretaria do Xitano e o Consello da Cultura Galega, que leva por título unha vez máis Pobo Xitano por unha sociedade máis igualitaria. Realmente a segunda parte dunha xornada que empezou xa no mes de novembro. Saúdo afectuosamente a cantas persoas están dispoñendo a seguirnos nas xornada do 8 de abril a través de internet e tamén as que o farán no futuro, posto que, consoante unha práctica que o Consello da Cultura Galega xa viña sostendo de moitos anos atrás, e con maior razón en tempos de pandemia, as nosas actividades son gravadas e transmitidas e logo quedan a dispor de todas as persoas interesadas para o futuro. Saúdo tamén de maneira moi especial e logo con fondo agradecemento a todas as persoas que fixeron posible esta xornada. Grazas pola xenerosidade, por compartir connosco as experiencias, o testemunho desas experiencias e tamén os seus comentarios. Deixo de momento aí a nómina dos colaboradores que intervirán na xornada de hoxe para non repetir o que logo máis adiante Eva estará na súa intervención. E grazas tamén a todas as outras persoas invisibles que non figuran os seus nomes no programa, pero que tamén fan posible a xornada, tanto na súa xestación ao longo dos meses como na parte técnica, etc. E, naturalmente, saúdo as minhas compañeras de mesa. Xa é a segunda vez que compartimos mesa, esperamos que sexa a segunda vez de moitas máis veces no futuro, con distintas temáticas e con distintas motivacións. As que representamos as institucións que nomeaban no inicio, a miña dereita Dolores Fernández Galdiño, Valedora do Pobo, Eva, a miña esquerda, Eva de Roledo, que é a directora territorial da Fundación Secretaria do Xitano, e eu mesma Rosario Álvarez, como presidenta do Consello da Cultura Galega. Grazas, Dolores, e grazas, Eva, pola vosa presenza e tamén pola contribución a que esta xornada, esta bixornada, fose posible que se xa, como decía antes, anuncio do que se virá máis adiante. E estamos a falar no Consello da Cultura Galega, en Santiago de Compostela, un lugar que nós sempre decimos, de maneira protocolaria, que aspira a ser a Casa da Cultura de todos e de todas. Si un dos trazos que definen indiscutiblemente a cultura galega é o seu carácter aberto e integrador, debido, sobre todo, a que os nosos devanceiros fixeron seus os mandatos da hospitalidade e do respeto ao outro, condición dun pobo que está no final dun camiño que trouxe toda a humanidade cara a Compostela, pero tamén condición dun pobo que a súa vez é emigrante e que aspira a ser acollido hospitalariamente tamén con respeto en todos os países os que compõen. Esta, como decía antes, é a segunda parte dunha actividade que tiñamos programada para a primavera do ano 20. Non hai que expoñer detalles e circunstancias que impediron que nos viramos de outra maneira con outro programa en xuño do ano 20. Tivemos que cambiar o programa, temos que cambiar o formato e tivemos tamén que dividirlo desas dúas xornadas. A primeira que fixemos o día 16 de novembro, coincidindo co Día Internacional da Tolerancia, e esta segunda que facemos o día 8 de abril, coincidindo co Día Internacional da Pobo Xitano. Na xornada de hoxe, e agora falo desde o punto de vista do Consello da Cultura Galega sobre todo, pero creo que vou decir que será facilmente compartido polas miñas compañeras de mesa e as institucións que representan. Decíamos en novembro que nos movía o interese e o compromiso común, compartido, a prol da tolerancia, da inclusión e da igualdade. Non importa en que orde enunciemos eses tres temas, porque todos son igualmente importantes e todos nos moven por igual.
Decíase tamén no programa que repartimos con ocasión da primeira parte desta xornada que en Galicia, desde o punto de vista do secretariado, só residen uns 13.000 persoas xitanas, non? Claro, desde o punto de vista do conxunto do xitano son poucas persoas, porque tamén se decía ali que supone únicamente o 2,7% da poboación xitana de España. Desde o noso punto de vista, viven 13.000 persoas xitanas, que son moitísimas persoas xitanas nun país en que non poden seguir pasando desapercibidos, nin poden seguir formando parte dunha minoría excluída da vida normal desta sociedade, non? Por tanto, esas xornadas, entre outras finalidades, teñen que tener unha ponte, non? As pontes, como os camiños, todos teñen a virtude de que son pontes de ida e volta, de que se pode transitar nos dous sentidos. Por tanto, aspiramos fundamentalmente a que a sociedade galega no seu conxunto teña unha visión máis realista da sociedade xitana e da cultura xitana que habita no noso país, que é unha parte dunha cultura transterritorial moitísimo máis ampla, que sexa xusta con ese coñecemento e coa visión de unha realidade, de unha nova ollada sobre esa cultura xitana, que nos axude a combater estereotipos e a prejuicios que están moi arraigados na sociedade, non? Sobre todo na sociedade que non ten ningún contacto coa cultura xitana, curiosamente, porque falábamos tamén daquela os que por alguna razón, mesmo territorial, de proximidade, de intercambio na vida social urbana, tivemos ocasión de estar máis próximos da cultura xitana, non temos o mesmo nivel de prejuizos que aqueles que nunca tiveron contacto coa cultura xitana. Trátase, por tanto, dunha actividade que, por parte das institucións, procura construir unha convivencia intercultural diversa, respetuosa, en termos de igualdade de dereitos de todos os cidadáns e que non estere dunha vez de discriminación, non? E, como decía, son pontos de ida e volta, nos aspiramos tamén desde o Consello da Cultura Galega que o pobo xitano que vive entre nós, que son galegos que viven entre nós, tamén, de alguma maneira, se acheguen sen prejuízo a esta cultura que todos os días ten que loitar por sobrevivir. Por tanto, creo que de man tendida por os dous lados, eu creo que podemos avanzar moito e moi ben un camiño de respeto e de reconhecemento da cultura. Isos son aí remato e doulle a palabra ao povo e logo falará Eva Mesa. Bo día. Moitas grazas ao Consello da Cultura, moitas grazas á Fundación de Secretariado Xitano, especialmente ás miñas compañeras de mesa, a directora territorial da Fundación de Secretariado Xitano e a presidenta do Consello da Cultura. E tamén sumándome aos agradecementos da presidenta do Consello da Cultura, moitas grazas a todas as persoas que fixeron e están facendo posible estas xornadas. A loita contra a discriminación por orixe racial ou étnico e, en particular, do pobo xitano, tan arraigada en moitos lugares de España, non ten descanso, dando a fe delo os 3.000 casos de discriminación antixitana recollidos nos informes anuais da Fundación do Secretariado Xitano dende o ano 2004. Un recente caso judicial corrobora o moito camiño por percorrer. Temos que remontarnos aos principios do século XXI para recordar que unha xitana casada polo rito xitano solicitou unha pensión de viudez e foi denegada xudicialmente
e polo Tribunal Constitucional. Aquela muller, coñecida co alcume da nena, levou o asunto ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos e gañou pola situación consolidada no tempo, recoñecida oficialmente. Tiña libro de familia e asistencia sanitaria. Mais, desafortunadamente, o Tribunal Europeo non se atreveu a dar o paso decisivo e dicir as cousas polo seu nome. Tratábase dunha discriminación interseccional que afectaba a nena por ser muller e por ser xitana e unha discriminación indirecta o exixiren aos xitanos o sometemento ás regras do matrimonio válido. Por non dar ese paso decisivo ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, a historia se repite. Outra muller xitana, casada co rito xitano, volve a reclamar a pensión de viudez e a recibir a mesma resposta judicial e mesmo volve a incidir a negativa de dita prestación o Tribunal Constitucional. Dito tribunal que non hai discriminación por orixe racial ou étnico sin nin siquiera valorar a interseccionalidade da raza e do sexo na situación da demandante. O Tribunal Constitucional dá as costas á cultura do pobo xitano ao non considerar a súa cultura e tradicións de seu e dá as costas ás mulleres xitanas ao non recoñecerle a prestación de viudez por estar casadas según as regras da súa etnia. Cumpre a estas alturas acabar con esa situación. A loita judicial non rematou, pero dende aquí o que quero facer é un chamamento aos poderes legislativos. A falta de recoñecemento oficial do matrimonio xitano é unha situación difícil de justificar de xeito razoable se consideramos os máis de 500 anos que o pobo xitano leva asentado no noso país e compartindo a súa riqueza cultural hasta o punto de que a cultura do pobo xitano é unha seña de identidade da cultura de España e da cultura galega. E tamén se consideramos que o matrimonio non é, desde o ano 2007, o único camiño para acceder a unha pensión de viudez. Agora xa vale para as parellas de feito, co sometemento a uns requisitos de inscripción. Se antes deste cambio legal se abondaban as razóns históricas e de non discriminación por raza, etnia e sexo para o recoñecemento do matrimonio xitano, nesta vixente situación normativa non se acaba de ver a razón de por que os nosos poderes legislativos non dan un paso adiante. É o momento de facer desde esta tribuna un chamamento para o recoñecemento do matrimonio xitano. É unha débeda histórica e, sobre todo, é unha cuestión de dereitos humanos. E hoxe estamos aquí tamén para unha labor de recoñecemento, nesta ocasión de persoas referentes que fan posible o progreso do pobo xitano e que falarán a continuación. Ana María Segovia, David Gavarri Barra, Manuela Díaz Fernández e Sonia Suárez Suárez. Moitas gracias a eles tamén e parabéns. Grazas. Moi bons días a todos e a todas, gracias. Eu teño que dicir que é un placer volver a estar na sede do Consello da Cultura Galega para dar continuidade a este ciclo de xornadas que iniciábamos o pasado mes de novembro. Quero saudar as miñas compañeras de mesa, a Dolores Fernando Galiño, Galega do Pobo. Teño que dicir que emocionoume moito a intervención que fixo, porque creo que reflexa moi ben o que estamos facendo hoxe aquí. Entón, moitas gracias. E tamén a presidenta do Consello da Cultura Galega, a Rosario Álvarez, por convidarnos a estar aquí. Bueno, hoxe estamos de celebración. Hoxe, 8 de abril, ademais conmemora o 50 aniversario do primeiro Congreso Internacional Xitano celebrado en Londres no ano 1971.
No que un grupo de xitanos de diversos países visibilizaron e trasladaron os desexos de recoñecemento do seu povo e o recordo das vítimas ao longo da historia. 50 anos despois daquele Congreso de Londres, 4 son os principais símbolos que hoxe son recoñecidos internacionalmente e que lle dan un carácter especial a esta conmemoración e co que as distintas comunidades xitanas de todo o mundo se identifican. O idioma, a bandeira, o himno e unha data, o 8 de abril, fixado no calendario internacional para recoñecer o pobo xitano e a súa aportación á cultura e á historia de todo o mundo. Un ano máis, a conmemoración estará de novo marcada pola situación xerada pola pandemia. Como dicía a presidenta do Consello, tivemos que adaptarnos ás circunstancias, non podemos celebrar a que nos houvese gustado no Río con todas as familias xitanas, pero é certo que, bueno, o ano que ven esperamos que así. Estes actos, como digo, se van a celebrar hoxe de un xeito diferente a como facemos habitualmente. Pero o sentido e o fondo do 8 de abril non cambia, e a súa esencia reivindicativa tampouco. É un día no que seguimos exixindo que as situacións de desigualdade e discriminación que ainda hoxe sofren a maioría das persoas xitanas se combatan dentro dos poderes públicos. Un día para denunciar que ainda hoxe, polo mero feito de ser xitano ou xitana, se vulneran os dereitos das persoas. A COVID-19 golpeou a toda a sociedade, pero de maneira moi especial as familias xitanas ou a comunidade xitana. Non só no económico, deixando situacións de extrema necesidade en moitos casos, sino que supuxo un duro golpe arrebatando os seres máis queridos, os maiores. Por iso este ano queremos facer unha sentida homenaxe no día de hoxe aos maiores que foron, son e seguirán sendo referentes na construción da xitanidade. Agradecemos de novo ao Consello da Cultura Galega, a Galegoría do Pobo, o reconhecemento que supón organizar esta xornada nunha data tan relevante como a de hoxe para todos os xitanos e xitanas do mundo e como non de Galicia, co obxectivo de contribuir a cambiar esta visión que se ten do pobo xitano e ofrecer unha visión máis realista e xusta que combata prexuízos e estereotipos presentes na sociedade actualmente. A continuación, terá lugar esta mesa de experiencias que foi precedida por unha ponencia marco sobre interculturalidade no pasado mes de novembro. Na mesa van a participar 4 persoas, estará tamén Fernando Montoya como moderador da mesa, compañeiro da Fundación do equipo de Vigo, e as persoas que van a intervenir serán Ana Segovia e David Gavarri, ambos son compañeros da Fundación. Falarán sobre prexuízos, estereotipos e sobre participación social. Tamén nos acompañan Manuel e Sonia, que son participantes dos programas que levamos a cabo na Fundación, en Pontevedra e en Ourense. Son testemunhas en primeira persona do cambio que se produciu nos últimos 20 anos na sociedade en xeral, pero na comunidade xitana tamén en particular, e concretamente no caso das mulleres xitanas. Agardamos que sexa do interese de todas as persoas asistentes. Chegados a este punto, simplemente quero dar paso á xornada e que todos os asistentes poidan participar dela. Pero como estamos no día 8 de abril, o Día Internacional do Pobo Xitano, previo a comenzar esta mesa, queríamos facer unha entrega da bandeira xitana ás duas persoas que me acompañan na mesa, a Dolores e a Rosario. Da entrega da bandeira encargarase a nosa compañeira Lorena Moreno, porque, bueno, un pouco como agradecemento a esa implicación na visibilización da cultura xitana.